boas tardes, vamos comezar aquí un percorrido polo Castro de Baroña. A ver que vos parece. Este castro está situado na parroquia de Baroña, no concello de Porto do Son. Din que aquí habitaban os celtas fai uns centos de anos. Temos diante de nós outra das entradas do castro. Xa vai paso 8 da tarde e o mar está embravecido algo. Ui, ui, ui. Conta a lenda que aquí hai un cemiterio. Vamos subir outro pouquinho. Ui, xa se foi o sol, menuda posta de sol había aí atrás. Anda carallo. Bueno, agardo que vos gustara esta pequena viaxe